O objetivo do Concello de Noia é obter vías de financiamento que permitan a ampliación do actual asilo que xestiona a Fundación Blanco Romero Monroy. E hai un proxeto inversor que plantea unha proposta para facer unha residencia máis amplia, para construir un centro de día e nesa reunión pois, pretende tamén eh, falarse, abordarse cal pode ser un modelo de xestión, un modelo de xestión que garanta unha serie de prazas para os actuais usuarios, que garanta eh, unha serie de prazas de uso público e logo outras de, de xestión concertada e creemos que nos atopamos tamén ante unha importante noticia para a localidade porque desinvestimento pode materializarse un servicio eh, demandado na, na localidade, tanto de residencia eh, de maiores como de centro de día e incluso con algunha dotación complementaria que poda permitir tamén eh, a utilización por parte de outros usuarios. A Conselleira acolleu con interés esta proposta, polo que se comprometeu nos próximos meses a colaborar para a concreción do proxecto, xa que a fundación que xestiona as instalacións xa ten un acordo para a posta a disposición dos terreos. Durante a reunión, alcalde e conselleira avanzaron tamén noutras cuestións de interese para o municipio, como o servizo de axuda no fogar e a atención á dependencia.